A bruxa regañadentes. Había unha vez 3 irmáns que pasaban o día brincando dun lado para outro. Dicíalles sempre, non vaiades ao bosque. Alá no medio vive unha bruxa con dentes de ferro que come os nenos e cos osos fai o valado que rodea a súa casa. Un día o irmán grande dixo, imos ao bosque, eu non lle teño medo ás bruxas, eu tampouco, dixo o mediano. Pero o pequeno, asustado, dixo, mamán dixo que non nos acercásemos. Non sexas cagainas, burlouse o irmán grande, e alá marcharon os 3. Andando, foron adentrándose naquel bosque enorme, escuro e extraño. O vento subiaba entre as polas e as sombras facíanse cada vez máis longas. Os 3 empezaron a sentir medo, pero ninguén sabía como volver a casa. Entón o pequeno dixo, subirei a unha árbore, a ver se podo descubrir o camiño. Desde o alto da árbore viu a luz dunha casa ao lonxe. Baixou a presa e dixolle aos seus irmáns. Esa debe de ser a casa da bruxa. Que vai ser? Dixo o irmán grande. Aínda falta moito para chegar ao medio do bosque. Vamos! Cando se chegaran a casa, unha muller asomou pola porta. Vinde, meus pobres. Non teñades medo, o cheiriño da comida abrillos o apetito. Eu vou entrar, dixo o irmán grande. Eu tamén, dixo o mediano. Os 2 maiores avanzaron confiados, pero ao pequeno aquela casa tiñalle malas trazas. Que ben cheira, exclamou o mediano. Pasaredes aquí a noite, dixo a vella. Mañá levarevos a casa. O pequeno, mentres tanto, achegouse a unha gaiola que estaba enriba dun arcón. Para que isto? A vella, disimulando, contestou, para encerrar cans extraviados, gatos abandonados e tal vez nenos perdidos, exclamou o pequeno. Cando acabaron de cear, deitáronse os 3 nun cuarto. O grande axiña quedou dormido, o mediano tardou un pouco, o pequeno daba voltas e voltas, pero non podía pegar ollo. Entón viu a lúa, que iluminaba a bosca, a horta e o volado dos osos. Osos de pernas, osos de brazos, osos de nenos pequenos. De pronto oí que alguén se achegou. O pequeno meteuse na cama e tapouse. A bruxa entrou a modo e preguntou en voz baixa. Hai alguén experto? Non se atreveu a dicir nin pío, pero a bruxa achegábase cada vez máis, e cando xa estiraba a man para retirar as sabas, o pequeno asomou a nariz. Eu estou experto. E como non durmes? É que, antes de deitarme, mamá sempre me dá un ovo fritido. A vella, arrastrando os pés, saiu fungando. Un ovo fritido, trareiche, ademais, un anaco de pan para facer unhas sopas. O pequeno comeu o ovo e deitouse, pero imposible dormir. Ao pouco a bruxa volveu preguntar: hai alguén experto? Eu. É que polas noites me mata e me dá figos pasos. E a vella remando foi buscar os figos. O pequeno tremía co medo e outra vez apareceu a bruxa. Hai alguén experto? Eu. Pero que demoche pasa agora? É que miña nai sempre me trae auga do pozo nunha peneira. E despois de beber, durmo axiña. E a vella, botando pestes, deu media volta. Cando se dobrou a coller a peneira, caeulle unha pastilla de xabón. Os meus obxetos máxicos. Será mellor que os garde. Deixou o xabón, un peite e o coitelo e foi buscar auga. En canto o pequeno oía a vella saír, gritoulle aos seus irmáns: Espertade, esta é a casa da bruxa. Os irmáns abriron os ollos sobresaltados, pero antes de saír correndo, o pequeno dixo: a bruxa deixou uns obxetos máxicos na cociña, vounos buscar. A vella seguía no pozo tentando encher a peneira. Cando viu os rapaces fuxindo a luz da lúa, botou a correr detrás deles regañando os dentes. A bruxa achégase cada vez máis aos irmáns. Entón o pequeno dixo: tirareille o xabón, a ver se o pisa e cae escarranchada. O xabón caeu xusto diante da bruxa e converteuse nunha montaña de espuma. A bruxa picábanlle os ollos e, cuspindo burbullas, gritou: veredes cando vos pille. A bruxa volvía a chegarse rapidamente, entón o pequeno lazou o peite, que se lle espete na cabeza.
O pente cravouse no chan e converteuse nunha túpida ringleira de árbores. A bruxa abriuse camiño serrando árbores cos dentes de ferro e gritando: "Veredes cando vos pille". Cando xa a bruxa estaba a punto de atrapalos, o pequeno lanzou o que lle quedaba, o coitelo, que me dera que lle cortase un pé. O coitelo foi caer xusto diante da bruxa e abriu unha fenda longa e profunda, imposible de saltar. Os nenos non pararon de correr ata que saíron do bosque, e a bruxa, coa cabeza gacha e arrastrando os pés, foi xa casa e ali quedou para sempre. E colorín e colorado, este conto está rematado.